Bueno, creo que un partido no primeiro tempo moi equilibrado, con poucas ocasións. Bueno, cada equipo intentando impoñer o seu plan de partido, e creo que no segundo fomos superados, non? Que estuvemos desordenados, que perdimos moitísimo balón e que nos castigaron cas contras, sobre todo despois do 0-1, que o equipo estuvo mal, non? Desaxustado e bueno, un mal segundo tempo nos penalizou para non poder puntuar. Era como se no segundo tempo deran ese paso adiante na liña de presión e como se o equipo non soubera sair dela, que está acostumado. Sí, incluso no primeiro tempo salimos 2 ou 3 veces con risco, pero salimos ben, non, por dentro, pero no segundo non fomos capaces, non, de superar esa presión. Entonces, bueno, empezamos a entrar nun partido de máis balóns divididos, de menos control, que a nos non nos vai tan ben. Despois de encaixar o 0-1, pois todavía foi peor, non? Foi un querer e non poder, bueno, prácticamente non tuvemos ocasións e hai que reconocer que no segundo tempo o Langreo foi moito mellor que nós. Sin restarlles méritos, tampouco tiveron moitas ocasións, o gol é un golazo, sí, bueno, houve outras dúas chegadas, pero é despois, a consecuencia de que estaba derroto. Sí, o partido estaba moi equilibrado, non? Repito, cada un impoñendo ou querendo impoñer o plan de partido que tiña, pero moi nivelado. Parecía que un gol iba a desequilibrar o partido e que non habería moito máis, ou incluso un empate a ceros, non? Porque nos estaba costando os dous equipos, pero despois do 0-1 sí que, bueno, nos rompimos algo, tuveron un par de contras que salvamos casi in extremis, non? Pero sobre todo a impotencia de que ofensivamente en ataque nós, que somos un equipo de facer ocasións, pois prácticamente non tuvemos ninguna. Que vos pode facer daño precisamente que non chegarades, que non tiverades opcións durante o partido polo vosa forma de xogar, polo vos. Eu creo que o que máis preocupante de hoxe, non? Tuvemos moi espesos, sobre todo no segundo tempo, non? Con pouca profundidade, prácticamente non chegamos á área, non hai ocasións no segundo tempo nosa, eso sí que é moi raro, non? Neste equipo, así que, bueno, hai que ver en que se fallou, aprender desto e seguir traballando, non queda outra. Respecto ao psicolóxico, porque eu vi un Bergantín que despois do gol, unha reacción non a doida, pero a reacción que foi moito máis nervioso, precipitándose, e non sei se foi o Langreo que aumentou a súa presión e conseguiu andar o Bergantiños ou houve algún problema mental no equipo nese momento. Bueno, eu creo que o gol fixo o dano. É certo que nós, moitas veces, por detrás do marcador, somos un equipo que reacciona ben, que sigue indo ao ataque, que busca empatar. Eu creo que hoxe se intentou, pero que a nivel defensivo estuveron moi fortes, moi seguros, moi agresivos, con moitas faltas tamén en medio campo, cortando moito o ritmo do partido, e nos sacaron do ritmo que nos queríamos, e creo que se notou moitísimo porque fomos incapaces de ser ao xogo, de ser as ocasións. Influiu tamén, supoño, a escaseza de reemplazos que tiveches no banco, xe limitadísimo, non? Sí, bueno, a ver, este período é ahora complicado, tuvemos dúas salidas, tiñamos a un futbolista por COVID, outro lesionado, bueno, tiñamos un sobre o banquillo que vai a formar parte da primeira plantilla, pero bueno, non ten, é certo que para modificar sobre o partido é máis complicado, pero bueno, vamos a ver, esta semana vamos regulando un pouco o número de futbolistas con algunha chegada e recuperar tamén a xente que está fora.